Pedro Rijo. Por parte do Concello, felicitar a Aurora e a Vicente por a continuidade que ya están dando a este evento, que é un dos máis importantes no tema cultural, unha agenda bastante apretada que temos, pero bueno, estas son as cuestións que sí que nos dan, dicen moito que ten o noso povo, todas estas jornadas que facemos. Verín ten unhas jornadas de novela negra, neste caso vinculadas ao mundo da música. Varios dos escritores pues, están relacionados con o mundo da música e acabarase con un evento no Papel Revolver, donde un par deles ya presente máis de aquí pues, farán unhas pequenas demostracións das súas dotes musicais. Recentemente fallecida, que é unha voluntaria da Biblioteca do Concello de Verín, que merece este premio. E con eso, pues está todo.